Sanxenxo segue a traballar na seguridade e na accesibilidade das súas playas. Para nós é unha prioridade e gracias ás axudas do GDR Salnés Ullaumia, que nos deron 10.000 euros sobre unha inversión de 15.000, fomos quen de comprar por 2 torres de vixiancia e 2 sillas anfibias. As torres de vixiancia permítenes pois aumentar a seguridade na playa cunha visión de 360 grados e as sillas anfibias pois a xente con mobilidade reducida que se poida bañar con seguridade tamén nas nosas playas. Estas torres de salvamento que se compraron gracias a esta subvención, unha está colocada aquí nesta praia, na praia de Baltar, e outro na praia de Foxos. E as sillas anfibias pois están nas nosas playas urbanas que son accesibles e así axudar a xente pois a bañarse con moitísima máis seguridade. Só dicir que a xente que utiliza as nosas sillas anfibias está pois moi contenta de que hai este servicio nas nosas praias porque se poden bañar cando antes unha persona con mobilidade reducida era moi complicado axudarlle a bañarse. Por lo tanto, o noso socorrista sí que lle acerca a silla anfibia á agua e el, un acompañante, por bañarse con total seguridade. Animar, tamén teño que dicilo, o GDR e o Salnés a que siga mantendo esta línea de subvencións, que é moi importante para os concellos, como por exemplo de Sanxenxo, para aumentar a seguridade nas praias.